Este sábado 8 de agosto, Barbantes acollerá a segunda edición da regata da Copa Deputación de Piragüismo. Moi importante seguir apostando polo deporte como elemento de dinamización dos territorios, así o facemos e así creemos dende a institución provincial que se debe facer, e ademais o deporte sempre ven da man da colaboración e da cooperación, neste sentido coa Federación Galega de Piragüismo, co Concello de Cenlle, que nos brinda este entorno maravilloso pois para poder disfrutar, como falábamos antes, nunha das mellores láminas de auga que temos en España, poder disfrutar do deporte do piragüismo. O Concello de Cenlle, que neste caso pois do paso de abrir a lámina de auga á práctica deportiva no seu término municipal, que está tendo un éxito, así o denota xa o propio clube, que este ano xa está cadando postos na competición da propia Copa. Agradecer, como non pode ser menos, a Deputación de Ourense, a aposta que fai clara por un deporte, neste caso náutico galego, onde somos unha potencia, e tamén, como non, a propia Xunta de Galicia, non? Porque, bueno, sin estas tres administracións xuntas, o feito de que Galicia sea unha potencia mundial non sería posible.